cumplido fintera. Hoy son de gigante. Sempre foron tempos de organizar, pero pensamos que agora máis que nunca faise máis prioritario, faise máis importante o tema da organización. A historia así tamén o lo di, e tamén o presente. De nada vale o malestar que parece que hai na sociedade, de nada vale a indignación que parece que hai na sociedade, no conxunto da sociedade, si eso non se organiza e se enfrenta de maneira organizada, xa digo, ao sistema. O sistema, mentras todo se quede en protesta, sin contido nin organización, pois vai lle ben e seguirá facendo todo este tipo de recortes que nos ven facendo e non vai parar a facelo hasta que vexa que na rúa, de maneira masiva, mayoritaria, a través da movilización, pero tamén de propostas sindicales organizadas e potentes, pero tamén políticas, se consolida e dá forma a todo ese malestar. Non podemos esquecer que todos estes recortes emanan e saen dun parlamento español ou nun parlamento galego. E os que deciden isto ou se elixen o conxunto da sociedade onde a maioría somos traballadores. Tamén son tempos, efectivamente, de acentuar máis e marcar máis esforzos na cuestión da afiliación. Tamén xa se veu repetindo, o sea, non como unha receta, sino como temos que creer en iso. O sea, afiliación e todas as demais prioridades que nos podemos marcar aquí en adiante, ata agora, non é que non foran importantes para nós, pero na orden de importancia, sí que sempre lle dábamos máis a movilización, lle dábamos máis importancia a acción sindical, do día a día, e a afiliación era como, dábamos como algo natural que producto, entendíamos nos, do vosso traballo, caía sempre de maduro. Ben, os tempos están cambiando e, como tamén se falaba no informe, tamén aí temos que cambiar os métodos. Por moito que consigamos avanzar nas nosas conquistas sociais, económicas ou laborais, neste sistema a clase traballadora nunca as vamos ter aseguradas. É un sistema que hai unha loita permanente de clases. É un sistema no que o que vas conseguindo depende da correlación de forzas. Se a correlación de forzas é favorable á clase traballadora, podemos avanzar nas nosas condicións de vida e nas nosas condicións laborais. Se a correlación de forzas é favorable á dereita, é favorable ao capital, o que antes conseguimos van a intentar quitárnoslo. E non van a parar nesa carreira que teñen iniciado para deixar reducidas as nosas condicións laborais e sociais ao mesmo. E non van a parar tampouco noutra cousa que para eles é fundamental, que debilitar a clase traballadora e, polo tanto, machacar as organizacións de clase que están precisamente para defender os intereses desa clase traballadora. Un saludo de todas as persoas que conformamos LAB e facemos unha chamada a seguir trabajando desde nosas naciones sin Estado contra todas as leis extranjeras e por os derechos de toda a clase trabajadora. E como decimos en Euskal Herria, borroka da bide bakarra. La lucha es el único camino. Somos como termitas. La viga siempre se ve perfecta, pero nosotros somos las termitas que vamos haciendo los agujeros poco a poco sin que en el exterior se vaya viendo prácticamente nada. Pero no sabemos, como nos pasa en el sector de la madera con las termitas de las vigas, cómo en algún momento dado la viga se parte. Y nosotros tenemos que buscar dentro de este sistema ser termitas, porque algún día la viga se partirá y seremos protagonistas. Eskerrik asko. Nunca sabemos o que estamos sementando e o éxito de chegar seguramente vai vir producto dunha suma de fracasos. Cantos non o sabemos, pero seguramente o éxito vai nos chegar e vai ser producto de intentalo unha e outra vez. Podedes estar seguros que na sociedade, máis alá de que ora este paralizada, idiotizada, como se lle quera chamar, sí que tamén está tomando nota, incluso se lle quere desde un punto de vista egoísta. E cando se dean as condicións, se se dan de explosión, nos temos que ser o referente, ten que ser a xente a bandeira nosa que ten que seguir. Por eso xa, compañeros, decirvos que, como xa tamén dixen no informe, non teñades vos, os que estades aquí presentes, pero tamén cando vayades aos vosos centros de traballo, afiliados ou non do noso sindicato, que non teñades dúbida ninguna, o noso sindicato non se vai a frear frente a esta crisis nin a ninguna outra que 100 anos poda durar, nin todas as reformas laborales que xa houve e que poida seguir habendo,
nin siquiera o cambio profundo de legislación da negociación colectiva. A dirección do sindicato e da federación ten demostrado con creces e o seguirá demostrando no futuro que está a altura das circunstancias, incluso en momentos moi delicados, tomando decisións atrevidas e comprometidas cando outros optaron por posicións máis cómodas. Nada máis, moitas gracias pola vosa presencia no día de hoxe aquí. Compañeiras, non nos deixemos arrastrar polo que intenta o poder de xenerar frustración e desmobilización, senón que analicemos que son tempos de resistencia, tempos de confronto, pero son tempos tamén que nos poden permitir xenerar as bases de crear un modelo económico e social de futuro moito máis favorable para a clase traballadora, neste caso pola parte que nos toca a nós, para a clase traballadora galega, porque sabemos tamén que na medida en que loitemos por mellorar as nosas condicións laborais e sociais, estamos solidariamente combatendo este sistema de capitalismo e, polo tanto, axudando a outras clases traballadoras doutras partes do mundo.